Christopher, que sai en Padiola do Estadio Roxo. Pois vai entrar Rafa Muradás en breves momentos. E o balón que chega agora en posición antirregulamentada na saída de Bruno. Sabes, Christopher finalmente. E a sentencia Pron Cerceda, donde estivo ben en líneas xerais, donde dominou o encontro e, sobre todo, vai a que ocasión se estragou durante o transcurso do encontro. Conta Antonio Murcia ocupou o sitio deixado por Nacho no lateral esquerdo. Despois de 2 tempadas e media, marchou a Eibar. Ali fixo o seu mellor ano como profesional, xogando 40 partidos e marcando 2 goles. Iso propiciou a fichaxe polo Elxe. Pero a falta de partidos fixeron que marchara ao Ceuta. Voltou a Eibar en unha tempada para a historia, a piques estivo de ascender a primeira. O seu seguinte destino foi Cartaxena. Indiscutible durante 4 anos, converteuse nun dos ídolos da afección. Vende a ascender a segunda A 22 anos despois. E logo de 11 anos e moitas voltas, Cabrejo regresa a casa. Estando no filial, dan a citación, eu estaba entrenado co primer equipo Compostela, daquela en primeira, dan a convocatoria para ir a convocarme para xogar en Bilbao. Ese o primeiro é un dos mellores, sin dúda. Mendilibar, sin dúda, na liguilla de ascenso co vecindario. Santiago por ser de despois con Cartagena, porque ali tiene unhas personas impresionantes que son como da miña familia, por do feito que teño que ir a visitalas cada ano obligatoriamente, por eso non, por ver que me trataron a mí, a familia, sin ter que nada que ver co fútbol. O máis bonito, sin duda, foi en Soria, un Numancia Eibar que creo que foi o mellor gol que puxe, un auténtico golazo. Pois diría che quedou Lugo, Pénez e despois David Silva, sin duda, pero se me teño que quedar con un, quedeme con Silva. Pablo Coira para min era como un irmán, de feito temos moitísima amistade, pero despois xa che digo, véxome todos os anos con Nacho, con Mauro, con Lecumberri. Ese ano que estábamos no Compostela B, me fixeron profesional, pois foi o ano do descenso do Compostela co Villarreal, non? E quizás posta a pensar de que se ese ano non se hubiera baixado, pois igual estaría xogando